Grupo Parlamentario Mixto, señora Vázquez Verao. Ustedes utilizan recursos do goberno para facer campaña electoral. Miguel Ángel Tellado Filgueira Dixit, non referiríase, volveuse a mirar no espello, referiríase a esto, non? Un anuncio que lles di ás mulleres galegas que se queren ter fillos teñen toda a axuda do mundo. Sí, vimos coa súa situación laboral que describimos fondamente na primeira intervención, si é toda a axuda do mundo, ou si é toda a axuda do mundo quedarse sin praza nunha escola infantil e non dar completados trámites para o bono Concilia. En fin, tamén pois simplemente dúas respostas máis ao señor voceiro do Partido Popular. É evidente que aumentou o orzamento da Risga porque aumentaron tamén as necesidades de exclusión social. E aínda así, a Risga en 2018 non chegou ao 2% da poboación en risco de pobreza. Acabamos de ver ese informe, datos pouco sospeitosos, fonte pouca sospeitosa de non tela en conta o Partido Popular, 300.000 persoas que non teñen colchón de haber unha nova crise. Tamén creo que era o señor Leiceaga quen falaba dese dato triunfalista do aumento da renta per cápita, pero que sempre se esquecen que diminuiu a poboación, supoño que por aí iría a cuestión que lles quere comentar. Eu sí direi que sí que teñen proxecto, claro que teñen proxecto. Teñen o proxecto que describimos da privatización, da recorte dos servizos públicos e do abandono da gran maioría social deste país. As medidas que propoñemos, díxeno na primeira intervención, son un gran pacto coa sociedade civil. Son que a Xunta apele a esta cidadanía, a este pobo movilizado, que é un dos máis movilizados do Estado, ten a maior conflictividade laboral, hai unha gran actividade das asociacións ambientalistas, das asociacións en defensa do ferrocarril, en defensa do patrimonio, persoal sanitario comprometido coa sanidade pública, que o goberno galego apele a esa sociedade civil e que deseñe pois a estrategia de cara á próxima década. É algo moi sinxelo, se hai vontade, claro. E nos cremos que non facelo, non aceptar estas propostas que propoñemos de estruturais que van na medida de facer mapas, de facer proxectos que vayan estruturados en planos e orzamentos, que é o que lle falta as propostas do Partido Popular, dan medida de que o goberno non está seguro da súa fortaleza, non? Porque chega o último ano da legislatura cos deberes sen facer, e que non teñen as residencias. Non teñen as garderías en polígonos, gran fracaso desa medida. Non teñen a lei de impulso demográfico, aínda aquí neste Parlamento. Non teñen a recuperación do emprego. Non se adiantou a transición enerxética. Estamos nunha crise industrial, nunha crise agrogandeira, conflitos na sanidade, no ensino e no sector da atención á dependencia, crise ecolóxica. As medidas parche non valen, apelen a esa sociedade civil. E, señor Feijóo, vostede referiuse no seu discurso a que Galicia era unha familia. Non somos unha familia. Somos unha comunidade política que ten institucións propias que, malia a súa escasa autonomía, pois poden regular o seu nivel de ingresos. Non teñen por que decir que é unha familia na que os seus membros corren a mesma sorte ou desgracia. Non, poden regular o seu nivel de ingresos, poden facer políticas que rescaten a maioría social en lugar de que nunha década, moito rebumbio que despista un pouco, señor presidente, que nunha década disminuíra a porcentaxe que os salarios ocupan do PIB. Esa é a década Feijóo. Nos facemos esas propostas. As propostas de resolución do PP non nos sorprenden que veñan, pois, no mesmo sentido que todos os anos, compromisos sen prazos, nin vontade de ampliación orzamentaria que a Xunta xa debería ter posto en marcha, non? Ano a ano, pois, a mesma propaganda e autobombo. Autobuses de coidado porta a porta cando non son quen de comprometerse en serio co reforzo dos servizos sociais comunitarios. Segundo orientador, nalgúns centros educativos, néganse a tratar a importancia da educación social nos centros de ensino. Agora sí que se comprometen cun protocolo específico de atención a persoas maiores. Negárono a proposta de Marea en 2017, a persoas maiores que viven soas. Un apoio retórico á innovación. Están por baixo do 1% en investimento en I+D+I, caída deste durante a década Feijóo.
Hay unha proposta de miseria de aumento orzamentario para atención primaria cando teñen medio país en guerra contra a escaseza de persoal nos PACs e nos centros de saúde, especialmente no rural e nas vilas medias. Agora falan de banco de terras, agora sí, e de fomento do pastoreo, cando levan unha década abandonando estas políticas, en fin. Medidas propaganda, das que aínda así lles imos votar a favor, sí, imos votar a favor de algunhas, como por suposto reclamar os millóns de euros que nos adebe o Estado. Claro, o que lamentamos é que cando gobernan vostedes no Estado non teñan a mesma política de exixencia. As nosas propostas, que tampouco foron quen de transaccionar, nin siquiera de comprometerse con algo tan básico como atender a extensión da rede comunitaria de atención temperá, somos a comunidade autónoma con menor extensión desta rede no territorio, é que lles custaría pouco máis de 10 millóns de euros. Pouco máis de 10 millóns de euros. Nos, en ensino, propoñemos deixar os parches e apostar pola universalización do ensino de 0 a 3 anos. Si é que, ademais, o asinamos toda esta Cámara, que asinamos o pacto pola infancia con UNICEF e ven esa medida reflexada como algo que temos que aspirar. Queremos rateos axeitadas no ensino, un aumento de persoal, unha mesa polo ensino rural e cesar nos peches e no desmantelamento do ensino no medio rural. E tamén anunciaron esa lei para garantir a calidade na nutrición escolar. Está ben, pero estaría mellor que recuperaran a xestión directa dos comedores escolares e que se aprovisionaran de mercados locais. En fin, a lingua tamén apelou á liberdade de vivir, poder falar na lingua que se queira, que ía sair un estudo que ía mellorar os datos de coñecemento e de falar do galego. O estudo acabámolo de ver e confirman o retroceso da lingua falada sobre todo na mocidade. Estase a vivir no noso país unha auténtica estranxeirización do propio idioma, e é que neste país, nesa Galicia real, pois hai nenos e nenas que non entenden o galego, que lles preguntan aos seus compañeiros que si o entenden cando escoitan un concerto en galego que queren decir algunhas palabras. Eso está pasando e neganse a velo, e é que a lingua retrocediu na infancia 14 puntos nunha década do 2003 a 2013, e ese estudo ao que se refería, acabamos de ver os datos, e non melloran, hai un estancamento. Case o 75% dos nenos e nenas falan en castelán ou máis en castelán que en galego. E iso é gobernar contra vostedes mesmos, porque se teñen institucións propias, entre outras cousas, é porque este país ten un idioma. E vostedes, cando falan do xacobeo, apelan a que así o Ano Santo, que é unha das señas de identidade de Galicia. Saben, sí, claro, unha das señas de identidade de Galicia. En que idioma falaba a xente? Cal era o idioma de cultura e de prestixo internacional cando había na Idade Media pois o maior esplendor das peregrinacións? Igual non o sabe, pero a lingua galega, desligar o apoio á lingua galega do xacobeo é un ridículo internacional. Que un goberno estea estranxeirizando a propia idioma no país mentras di que o xacobeo é a súa medida estrela é un ridículo internacional. En fin, violencia de xénero, claro que estaremos de acordo. Se impulsan un pacto galego contra a violencia de xénero, claro que participaremos, claro que faremos propostas, como lles dixo toda a oposición, con cronogramas, con orzamento, menos declaracións. Pero ¿saben por que non podemos apoiar a súa proposta de resolución? Porque non estiveron de acordo en quitar, como xa lles expresaron aquí, en poñer no mesmo nivel a condena dos negacionistas do machismo que os supostos enfrontamentos e intentos de patrimonialización partidista do feminismo. Están frivolizando, poñendo o mesmo nivel a Vox que supostos enfrontamentos dunhas mulleres con outras, como dixo vostede, señor Feijóo. Pois non, violencia machista, estaremos aí con cronograma, con orzamentos, con propostas serias, non con propostas de resolución que son partidistas, dende logo que non. Emerxencia climática. Non imos apoiar a súa resolución sobre a emerxencia climática porque poñen o horizonte de 2050. Nos propoñemos de 2040, que é o avalado polos criterios científicos de tamén unha entidade pouco sospeitosa como Greenpeace. Propoñemos de 2040 tamén porque o feito de que a Unión Europea liderase en 2040 a consecución da neutralidade climática sería un elemento que permitiría chegar a ISO no 2050 en todo o mundo. Se non o lideramos é imposible.
Venezuela, terrorismo. Nos non queremos frivolizar. Sempre, sempre apoiamos os dereitos das persoas das comunidades galegas nos países como Venezuela. Neso, sempre estivemos de acordo. Non apoiamos, dende logo, que frivolicen con cuestións como o terrorismo. Non somos pacifistas, por iso, leccións de política internacional de quen apoiou a guerra de Irak, cero. Cero. Somos pacifistas e defendemos medios políticos, medios pacíficos para a consecución de objetivos políticos. Por iso non queremos frivolizar. Apoiaremos, por suposto, todas as resolucións que vayan e nos tamén temos por unha democratización dos medios públicos galegos polo cumprimento da propia lei. Aquí no noso país é revolucionario pedir cumprir as leis neste 71 Benres Negro. Apoiaremos todas as que dignifiquen a memoria democrática das vítimas do 36 do franquismo ata dos últimos fusilamentos do franquismo dos que hoxe se cumple o 44 aniversario e apoiaremos a participación, por suposto, de Galicia no post-Brexit. Pero estamos apelando a que vostedes, como Xunta, apelen a esa cidadanía movilizada, esa cidadanía que os cuestiona e fagan un pacto de verdade para, con todas e todos nós para os seguintes 10 anos fronte ese cadro deformado do fallado da realidade galega do decenio negro de Alberto Núñez Feijóo. Gracias, señora Vázquez Verao. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil.